como natural y residente Santa Eulalia de Oz. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor hambre! ¡Viva! ¡Viva la gente que nos mira, acompaña y rodea! ¡Viva! Atención, señores, digan todos conmigo en una voz. ¡Viva el señor Andrés en compañía de su esposa y toda su familia! Como natural y residente en Nuestra Señora María la Real de Sá. ¡Viva! Atención, señores, digan todos conmigo en una voz. Un gran saludo para Pavillo Sián, dos carnavales de Costumirino después de 40 años sin celebrar. A ver, vamos, vamos. Ay, veñenos do Ondeiro, ay, veñenos do Casal, tamén do Castiñeiriño, pra festa do Carnaval. Pra festa do Carnaval, pra festa do Carnaval, ay, veñenos do Ondeiro, ay, veñenos do Casal. Bota viño Carmela, bota viño do Lagar, comeremos la cacheira, despois todos a troular. Vestirémonos de antroido a la pola atardecer, pasaremos pola vila, ninguén nos vai coñecer. Viva comparsado Castiñeiriño, viva parroquia toda tamén, viva estes mozos e mozas que cantan, cantan con nos moi ben. Viva comparsado Castiñeiriño, viva parroquia toda tamén, vivan estes mozos e mozas que cantan, cantan con nos moi ben. María, gracias por escoitarnos, sin facelo moi ben. Ahora no volveremos si usted nos quiere también. Si nos quieren dar algo, no nos hagan agardar. Vamos al campo de la festa a cantar y a bailar. Vamos al campo de la festa a cantar y a bailar. Con esta nueva comparsa comenzamos a cantar. Ningún se sienta ofendido que no íbamos a criticar. Somos un grupo pequeño, con ganas de troulear, porque ya hay 30 años que aquí no hay carnaval. Unidos, también ilusionados, al romano que ve si podemos mejorarlos. Somos un barrio moderno, de alta categoría, hasta veo a Mancio Ortega hacer una guardería. Van a la mano.
gorrións. Tete moito coidadiño no paso de peatos. Despedímonos de todos. Xa vexo que neste barrio hai moito artista emerxente. Moito artista emerxente. De baile, cante e pintura. A ver si vas aprendendo e te pos a mesma altura. Sei que me tens que mirar con cuidado, que vayas por onde vayas, o barrio está todo estragado.
Pois veño desde o centro e vim pola rúa da estrada. Non sei que queixa terás, porque douche van arranxada. Comigo non te apoyas farruco, a ver se vamos a acabar a hostias. Cuidadinho co que dís, misericas. Anda todo loro e cantena posta. Bota freno madaleno, que aquí estamos de festa. E si eu veño botar unha risa, se pa non fender xa testa. Estás a burlar de min? Déixate de antenas e patrañas. Voxe espetar a espada e botarche fora as entrañas. Resumindo de xeneral, son mareque de covas e veño poñerte a andar. Boas tardes, me presento. Eu tamén me vou presentar. Que estás aquí de prestado, pois se fala todo o sordo do pueblo que che jaches con peito moi hinchado. Eu levo aquí 2 anos casado e o carnaval puxe a andar. Ti levas 15 quedo con barro, quedo che moito que espabilar. Non te metas quedo con barro, que eche unha excelente muller. Te atenda que tens na chaparra que che é un oso duro de roer. Eses osos que son tan duros, roiochos son mellor que un can. Solo tens que mirar po meu neno, é chobrado un semental. Permíteme que cho dude, non sei si las despabilado. Nai more de pai moreno, a rapaza leu xen Las mujeres no falemos más, que nos van a dar una madriera. Ainda nos han botar de casa, que vamos a tener que dormir en la eira. A mí me he hecho una santa, y por eso no se echa enfada. O carajo se me oye mi sogra, entonces sí que la tengo liada. Pues vamos entonces.
para poder volver a resurgir esto e volver a ter a troulada que había antes no Castiñeiro. Esperemos que isto salga cada paso máis e nada máis, e non creo que non teña máis nada que dicir. Os que máis apoñaron foi Miguel, o do centro denso, o Pablo, que non lle saiu o apellido, Seijas. Pablo Seijas, e bueno, xuntámonos ao principio, os 4 ou 5, despois empezamos a xuntar xente, para, bueno, formar esta comparsa que non sei como saldría, pero bueno, para ser un principio, creo que non estuvo tan mal. Entonces, a ver, vamos a seguir, que tal, a ver si para o ano seremos máis e faceremos lo mellor. Nada máis. Bueno, quero dicir que o fixemos con moitísima ilusión, estamos representadas todas as asociacións do barrio, pouco máis, esperemos que gustara, con todo o cariño fixemos. Queden ajo de castañas. Sí, para o ano será mellor. A idea tamén era aglutinar un pouco a xente nova que ven para o barrio para facela participar nas actividades que temos aquí, as distintas asociacións. Dille un mes e medio que fixemos isto. Ah, sí, bueno, que o ensayo foi moi corto, un mes e medio, entonces unos fomonos arrastrando aos outros, o sea, eu invito a ti e a outro, e así nos fomos a facendo un grupo. E a idea é eso, facer que o barrio participe, que en este momento non son moi participativos a xente nova que chegou ao barrio. Bueno, que me pareceu de facelo hoxe moi ben, ademais hai unhas mulleres aquí que saben cantar moi ben, hai unhas pandereteiras moi boas, estou moi contento de haber salido con elas na comparsa, a cantar e a bailar, e foi o máis importante, e pasámoslo moi ben todos. A ver, hai que decir que José é un dos artífices das letras que estuvemos ensaiando, é un gran compositor, é un gran artista a moitos niveles, talla de pezas de madeira, pero é compositor das cancións todas estas.